A min gustaríame que hoxe puideredes estar na xuntanza que acabemos de escoitar con pais e nais que todos os anos teñen que estar pelexando para que os seus fillos e fillas teñan personal de apoio que necesitan. E que se lles quebraba a voz falando da situación na que están, porque é certo que son familias que xa teñen unha situación moi difícil, porque moi complicado a veces levar no teu día a día a nenos e nenas que teñen necesidades especiais para poder facer e cumprir coa súa integración no alumnado, e o que están vendo é a total insensibilidade da propia Xunta de Galiza, que lles está recortando personal que necesitan para que os seus nenos e nenas podan ter exactamente os mesmos dereitos que calquer outro neno ou nena.